extraordinaria e urxente. Xa viron a documentación polo que era, foron a presentación dun proxecto do IDAE, que hai uns días mandaron que se corrixira no proxecto técnico algunhas cousas que para eles estaban incompletas, e o tempo, o 19 creo que era a fecha máxima, non, para presentar, o 19 de novembro, non? Antes, sí, eu sei que non nos dá, que tiñamos o risco de non dar tempo. Entonces se fixo por resolución da alcaldía e hai que traelo a pleno, o primeiro envío do proxecto. Eu vou ler a proposta da alcaldía para a ratificación da urxencia e despois... Sí, vale. Mediante a resolución da alcaldía número 449/2019, que teñen que ter vostede, do 8 de 2019 resolveuse aprobar o proxecto Foro Enerxético nos alumeados públicos do Concello de Lousame, fase 2, un orzamento total con IVA incluído de 927.271,40, financiado nun 80% polo Instituto de Aforro e Diversificación Enerxética. O 16 de 2019, con rexistro de entrada número 2630, recibese un requerimento do IDAE no que se, entre outros aspectos, exixe enmendar a resolución de aprobación do proxecto técnico, así como o mesmo sexa acordado polo pleno corporativo. O prazo otorgado ao efecto é de 15 días naturais, que é moi pouco tempo, porque chegou, me parece que o proxecto... Claro. Parece que se chegou o requerimento. Non, pero digo que nos chegou da empresa o venres pasado, o sea que co obxecto de proceder no máis breve prazo posible a complementar o rendimento efectuado polo ente subvencionador, posibilitar a emisión do certificado e posterior presentación da emenda ante o IDAE no prazo otorgado ao efecto, e polo que esta alcaldía propón ao pleno corporativo de Lousame que ratifica a urxencia da sesión extraordinaria urxente convocada para hoxe, luns, día 28 de outubro de 2019 ás 20:30. Votos a favor da urxencia. Unanimidade suiza, que non me dice. Ben. O segundo punto do orde do día, aprobar se procede a participación e aceptación expresa do procedimento regulado por Real Decreto 316/2019 de 26 de abril, no BOE número 103 de 30 de abril, relativo á concesión directa de subvencións para proxectos singulares do que favorizan o paso a unha economía baixa en carbono co proxecto ahorro energético nos alumbrados públicos do Ayuntamiento de Lousame, fase 2, con orzamento de 927.271,40 euros IVA incluído. O que aprobaríamos será, primeiro, a aprobación da participación do Concello de Lousame e a aceptación expresa do procedimento regulado que acabo de mencionar, que amplía o orzamento, a vixencia e modifica determinados requisitos da convocatoria de axudas establecidas no Real Decreto 616/2017 do 16 de xuño, que regula a concesión directa de subvencións a proxectos singulares a entidades locais que favorizan o paso a unha economía baixa en carbono, no marco do programa operativo FEDER de crecemento sostible 2014-2020, publicado no BOE 144 do 17 de xuño, que xa fora modificado previamente polo Real Decreto 1516/2018 do 28 de decembro, no BOE número 314 do 29 de decembro. Segundo, aprobar o proxecto técnico singular subvencionable denominado Foro Enerxético nos alumeados públicos do Concello de Lousame, cun orzamento que xa mencionamos varias veces, 927.271,40, incluído. Terceiro, comprometerse a realizar a dotación orzamentaria necesaria para executar a totalidade do proxecto técnico singular subvencionable por importe de 927.271,40 euros. Cuarto, aprobar a memoria descriptiva das actuacións a acometer denominada Foro Enerxético nos alumeados públicos do Concello de Lousame, incluída no expediente administrativo. Quinto, remitir certificado deste acordo ao IDAE. Ben, mandaronles a documentación que se ve, onde se describe todos os puntos do alumbrado, tanto, a ver, aquí había, cando se adxudicou o mantemento
do alumeado público, uns dos compromisos da empresa era facer un inventario das... Entonces, eso facilitaron a esta empresa, a que fixo o estudio, inventario. E esta empresa que fixo foi auditoría despois de cada elemento. E estuve nomeando ainda agora, antes de comenzar por aquí, e está cada unha vez, e hai incluso puntos que chocan o alto consumo que teñen, non? Entón, despois tamén di que é o que van a facer con esta actuación, non? E non sei se o miraron por arriba, porque son 600 e pico de... xa, pero hai cousas que son puntos en concreto, pista número tal, pista número cual, mirar os... Pero despois hai, para mirar que é o que se vai facer, descripción das actuacións a desarrollar. Bueno, nestas dúas follas está bastante ben descrito, non? Resumido, pero descrito. A actuación é totalmente no alumeado público, datos de identificación da actuación. O proxecto de actuación ten por obxecto a mellora do alumeado público en varias instalacións do Concello de Lousame. Existen actualmente varios alumeados municipais que se atopan deteriorados polo paso do tempo e con equipos obsoletos, polo que se fai recomendable a súa renovación cos seguintes obxectivos: minoración do gasto enerxético mediante o emprego de tecnoloxías máis eficientes, a reducción da potencia instalada, porque cando a potencia que está instalada é moito maior que a potencia consumida, tamén se incrementa moitísimo a facturación. Se corrixeu moitos puntos, pero no alumeado público hai que facer auditoría un por un para saber en cales está sucedendo eso. O axuste dos horarios de encendido, a implementación dos sistemas de regulación do consumo en horario de madrugada, minoración de gastos de mantemento mediante o aumento da vida útil das luminarias, mellora das condicións de confort visual mediante o axuste dos parámetros de iluminación a cada tipo de vial, adecuación das instalacións ao regulamento vixente. Desarrollouse un inventario de todos os puntos de luz municipais, incluindo auditoría da que cada centro de mando, que sirviu como documentación de base para a identificación das instalacións máis ineficientes e que resultan máis recomendables reformar. As instalacións que se propón reformar con este proxecto caracterízanse por o empleo de luminarias obsoletas con un rendimento moi baixo, o empleo de lámparas de vapor de mercurio, que ainda quedan algunhas, moi ineficientes, gran deterioro polo paso do tempo en luminarias e centros de mando e equipos de reducción de consumo en cabeceira actualmente averiados. Se considera que con esta actuación se producirá unha reducción do gasto de máis de 95.500 euros anuales e de máis de 400.700 kWh de consumo enerxético, que é moitísimo, é unha cifra moi importante. Iso é máis destacar, bueno, digo para que sepan de que estamos a falar e que se pretende, non? A actuación incluye, se queren que se lleve este trociño, a actuación inclúe para cada centro de mando seleccionado as seguintes reformas: sustitución das luminarias existentes por luminarias tipo LED, sustitución dos brazos actuais por outros que eleven a posición da fonte de luz nos casos de luminaria de carretera, renovación dos centros de mandos actuais, renovación de varios tramos de conductor aéreo deteriorados, porque non somente se perde enerxía porque este mal que o contador, porque este mal, os centros de mando, que sería o nome técnico, porque este mal, porque a luz sexa inadecuada, sino que se perde tamén polo cableado. Se o cableado está deteriorado, se perde un montón de enerxía polo cableado. Dotación de proteccións contra sobretensións transitorias en cabeceira de instalación que están xa moi vellas e hai que cambialas. Os cuadros existentes, dotación de encendido mediante reloxo astronómico aos cadros existentes. Bueno, que todo está axustado ao reglamento de eficiencia enerxética e que cumplen as